Continuamos en Vía V, Antón Reixa, muy boa noite. Boa noite. Bueno, presidente da Sociedade Xeral de Autores dende o mes de abril, cun musical a punto de estrear a premier en Madrid o vindeiro día 13, un libro titulado Gicho Distinto, A Volta cos Resentidos, porque esta hiperactividade de repente, Antón? Pois é, o ano, os mallas, non? Son os que o 2012 lle dan un valor así atávico. Non, a verdade é que coinciden épocas na vida, e é certo que hai moi boas noticias para min neste ano, que teñen que ver con o meu traballo musical, que teñen que ver con o meu oficio de xestión e compromiso colectivo como conxunto dos autores. E a verdade é que bueno, todo remite... Eu teño 55 anos. 55 anos, pasa o tempo, eh? Todo remite a que, bueno, ao final hai un punto, eu que le veo unha actividade profesional e artística moi dispersa, como que todo se vai, en algún momento, cohesionando. E, sobre todo, vivo na contradicción de que eu creo que a vida a mí me tratou ben. Bueno, parece de moi mal gusto queixarme. E, sin embargo, vivo nun contexto moi duro e sigo... Teño que seguir unha realidade que me parece moi adversa para o conxunto da sociedade, pero teño que xestionalo ca miña propia autosatisfacción crítica. Bueno, vamos falar enseguida dese contexto do que está vivindo Antón Reixa nese palacete que é a sede da Sociedade Xeral de Autores, tamén de política. Queríamos falar con Antón Reixa, tendo en conta o seu compromiso con Galicia, co seu galismo, co que está pasando con esas eleccións que vai haber o vindeiro 21 de octubre, pero antes tratamos de resumir nun pequeno vídeo esa longuísima trayectoria, 55 anos, decía Antón Reixa que ten, pasaron moitas cousas. Sempre digo, levo máis de 30 anos no circo, digo. Máis de 30 anos traballando na bueno, pois imos ver un pequeno perfil que fixemos tratando de resumir pequenas pinceladas desa longa trayectoria. Antón Reixa decatouse moi pronto de que nacera nun sitio distinto. Foi en Vigo, en 1957, co tempo xusto para presentarse o primeiro a movida viguesa dos 80, a que aínda hoxe marca o pulso da cultura galega. Animal, mineral. Empezou recitándoa como membro do grupo Rompente, cando aínda estudaba filoloxía en Compostela. Como el mismo di, a poesía foi sempre o máis xenuíno dos seus traballos. Verso número 20. Vigo está feito do menisco dun mamut. Demasiada enerxía para agardar sentado na cadeira de mestre, así que en 1982 fundou Os Resentidos e iso que non sabía cantar. El foi tamén quen regalou unha batería a Julián Hernández a condición de que formara o que acabaría sendo Siniestro Total. Fai un sol de carallo, Galicia, que arriba! Eran os anos nos que un sol de carallo brillaba moito máis alá do telón de grelos. Galeguista e republicano, Reixa contribuíu a botalo abaixo como escritor, como músico e mesmo como creador audiovisual. Antón Reixa é un tío que vive en unha impostura permanente, porque ha tenido a sorte de tener buenos amigos. Como os que aparecen no Lápiz do Carpinteiro, a súa primeira incursión no cine tras dirixir dúcias de videoclips, obras de teatro e unha das series máis célebres da televisión en Galicia, Mareas Vivas. Volcado durante anos na producción audiovisual, o pasado mes de abril converteuse no presidente da SGAE, probablemente no peor momento da súa historia. Un reto que compatibiliza co musical Galicia Caníbal, a súa particular homenaxe a Movida. Tres décadas despois, Reixa pode dicir que sobreviviu a sí mesmo sen perder a nostalgia dunha época só semellante a esta naquelo da crise, da explosión cultural. De momento, nin rastro. Súa será en parte a tarefa de atopala ali onde este. Bueno, veamos imaxes dese primeiro Reixa. Que sinte? Que lle inspira a Reixa verse eso con 20 anos menos? Estou bastante cansado de mí mesmo, un pouco pelma, moi insistente. Pois eu tenho tanto respeto ao público, non? De que foi tolerante comigo. Levo moitos anos facendo cousas. Este traballo só ten sentido se hai alguén do outro lado. E a verdade é que estou moi agradecido. Estou moi agradecido porque foi insistente. E como se leva o punk e Reixa co presidente das GAE? Discuten moito? Levanse ben, porque precisamente o que necesita neste momento as GAE é un cambio, algo máis que un cambio de tono, un cambio de tono tamén, pero necesita reencontrar unha identidade. É dicir, nos somos percibidos pola sociedade española como un ente recaudatorio. Nos non somos un ente recaudatorio, non somos unha...
autoorganización de los autores, seríamos de alguna forma una cooperativa que representamos colectivamente y gestionamos los derechos de los autores españoles y extranjeros, y o que somos realmente un servicio que pon o nuestro repertorio, a nuestra obra musical, audiovisual y teatral, a pon un servicio a la ciudadanía. Y eso es lo que debemos poner en valor a cada momento. Algo hicimos mal y muy mal, porque efectivamente a opinión pública nos castiga con una muy mala cualificación de nuestro trabajo, pero creo que en beneficio de todos y de todas, en beneficio de que a fin de contas a cultura es un patrimonio civil, un patrimonio de todos y todas, los derechos de autor deben existir, los autores nos equivocamos, los autores tenemos capacidad también para rectificar, y sobre todo tenemos esta capacidad de que, suponga Nova SGAE, una capacidad de compromiso colectivo, de corregir erros do pasado. A maioría dos autores vimos moi alleos o funcionamento da nosa entidade. Eu sempre digo que euro 20, máis de 25 anos na SGAE nunca participara nunhas eleccións. Primeiras foi para gañar. E as primeiras foi para votar a mí mesmo. Bueno, pois é así. É dicir, os autores non estábamos facendo unha deixadez do que era o control da nosa entidade colectiva, igual que o estaba facendo históricamente o ente regulador, que era o Ministerio de Cultura, e o Ministerio agora de Educación e Cultura, que literalmente ten esa función de tutela. Moi mal tutelada estaba a nosa entidade cando estaban pasando as cousas que estaban pasando. Pero estamos nun momento ilusionante, non hai volta atrás, hai un compromiso moi claro dos autores, creo que estamos modificando a forma de dirixirnos á cidadanía, seguimos traballando sobre todo en modificar ese esquema de relación, en mellorar o servizo da nosa rede comercial, en actualizar non só a nosa xestión, sino en xeral a industria cultural en función de internet. É dicir, a rede digital supuso tal impacto na industria cultural que a gran industria se cadra non nos houbo asimilar, e agora os autores teremos tamén que ser moi proactivos para dialogar con todos os axentes da rede, e que a rede efectivamente sexa o que é, unha ventaxa competitiva para os autores, é a festa da cultura. Nunca houbo tantos individuos no mundo consumindo tanta cultura como agora. Entón, é moi contradictorio que iso poida supoñer, pola falta de retorno económico, pola falta de respeto do dereito de autor, que iso poda supoñer o colapso da industria cultural. Tivo que dar moitas explicacións a Antón Reixa por este paso, que, decir, aqueles que identificaban a Reixa con unha especie de axitador cultural, con unha persona que removía conciencias nun determinado sentido, que este agora nun palacio, nunha moqueta. Tivo que dar moitas explicacións. Bueno, teño que dar máis explicacións do Palacio, non os que estaban fora do Palacio. Quero dicir que a xente que me coñece, bueno, foi dunha gran axuda nun paso que dei. Tamén hai que dicir que a miña candidatura é unha candidatura de abaixo arriba. Eu comecei este camiño sendo elexido representante dos autores de Galicia nunha comisión que tiña que reformar os estatutos de SGAE, e, polo tanto, me sentí moi honrado de que os compañeros de Galicia pensaran en min, e a partir de aí, nesa propia comisión, surdiu unha complicidade e unha dinámica de grupo que nos uniu moito, sobre todo a galegos cataláns e andaluces, e de aí surdiu unha alternativa, na que, nun momento dado, dentro do equipo, me piden a min que sexa o presidente. Pero a quen lle tuve que dar máis explicación non eran os que me coñecían, sino os que non me coñecían e poderían ter unha imaxe preconcebida de mí. Como está sendo a SGAE? Está sendo esta altura do que esperaba? Está tendo sorpresas? Está alimentando a Antón Reixa? Está descubrindo algo que non coñecía de como funciona a creación cultural en España? Bueno, son unha columna máis, non? Naquel dese palacio que te refires. Palacio que se vai estender. Unha das facetas pendentes desta nova SGAE, a descentralización.
agora precisamente na última parte deste ano, depois de estar desde maio xestionando a directiva, empezamos con un plan de descentralización que vai generar un efecto de proximidade á cidadanía e de proximidade, desde logo, aos autores, porque os autores vivimos cada un nun sitio, hai moitos autores, obviamente, en Madrid, pero o 60% dos socios da sociedade de autores non están erradicados en Madrid. E estamos nese proceso de descentralización, estamos nun momento de moitísima ilusión, de moitísimos equipos, de... Ti pensa, hai dúas cousas que eu poño moito en valor. Desde 8 de maio que nos tomamos posesión da nova directiva, a hoxe, a directiva e o Consello de SGAE votou máis veces, se produciron máis votacións que nas últimas 3 décadas de SGAE. É dicir, votamos, e cada vez, en cada caso, as maiorías son diferentes, as reunións non baixan de 3-4 horas, porque estamos todos os autores cunha vocación de xestión, e tamén moi novo para todos. O dereito á propiedade intelectual é un dereito complexo, uh-huh. non? E os propios autores necesitamos entenderlo ben, sobre todo para explicarlo e para utilizarlo. Que lle pasou a Teddy Bautista? Porque hai algo inexplicable, bueno, que a xente comprendía como inexplicable, o comportamento, sobre todo nos últimos tempos, do que estaba a acontecer ca SGAE, de como se estaba xestionando aquela entidade. Hai algo moi, moi doloroso para os autores e para o dereito de autor. Eduardo Bautista supuso na década dos 80 a democratización de SGAE. A SGAE era unha institución franquista, estaba en mans de músicos militares, músicos e autores que trampeaban cos dereitos de autor, falsificaban as declaracións de obra. E en todo ese contexto, Eduardo Bautista encabeza un movimento que democratiza a SGAE e realmente a SGAE crece en socios, crece en recaudación para os autores e crece en implantación. É a partir do ano 2000 onde se nota unha liña absoluta de vertixe descendente que fundamentalmente ten que ver con algo que hai que corrixir. SGAE move efectivamente unha cantidade importante de diñeiro. Nos últimos anos de Teddy Bautista falabase, non, que a SGAE factura 300 millóns de euros, que a SGAE representa tantos miles de autores. A clave disso é a humildade. A SGAE non factura 300 millóns de euros, a SGAE administra 300 millóns de euros, que cada euro que chega á sociedade de autores desde o minuto cero xa ten un titular, que é o autor o que lle corresponde. E ademais todo ese dinheiro que nos ven os autores nos ven da sociedade. E, polo tanto, temos un deber de absoluta transparencia, porque nos, se recibimos toda a sociedade, temos que saber explicar á sociedade como administramos ese dinheiro. Algo terrible da operación Saga é cando se descubre que hai unha presunta malversación de fondos de falan de 40 millóns de euros, é un dinheiro que nos sustraeron efectivamente os autores das nosas liquidacións, pero a mí me parece peor que son 40 millóns de euros pagados por cidadáns e empresas que querían así contribuir ao cumprimento legal do dereito de autor. Por iso, a nosa obriga de transparencia non pode ser retórica, é o que lle debemos á sociedade. E a partir de agora, que dices, esa mensaxe de transparencia que está transmitindo Antón Reixa está chegando. Estuve recordando, por exemplo, de incidentes que aconteceron e que foron obxecto de atención mediática. Por exemplo, esa recaudación de dereitos de autor en festas de institutos que representaban a Calderón de la Barca, ou esas bodas nas que entraban inspectores da SGAE para recaudar a parte correspondente, ou esas perruquerías que tamén tiñan que pagar un canon. Cal foi o custe que tivo esta xestión na imaxe da SGAE? Eso tivo unha repercusión malísima e negativa para a nosa sociedade. Incluso iso é anterior á propia entrada da Guardia Civil en xuño de 2011 na sede central de SGAE. A imaxe da SGAE estaba moi deteriorada precisamente por estas cousas que contas. Son cousas complexas, pero cada unha estamos afrontando. Os concertos solidarios. Os concertos solidarios vamos partir de dúas premisas. Unha, o dereito moral do autor a decidir que non se cobra con unha causa, cando a actividade é a favor dunha causa que se identifica, e outra que pensamos que é un luxo ter un patrimonio, ter un traballo que sirve para facer algo
por causas solidarias, ¿no? Y eso que estamos regulando un protocolo que ten moito que ver ca propiedade o dereito, o que está máis así, o dereito moral do autor, e que precisamente se debe poñer en valor nesas situacións. Temos que non cometer excesos, tamén temos que evitar a picaresca, non poderíamos consentir. O protocolo vai no sentido de preservar o dereito moral do autor, que xa realmente o autor que decide donar o retorno deses dereitos de autor, e que a máis ese dereito de autor sea a propia SGAE que se entrega directamente á organización beneficiaria. De alguna forma, eu creo que nos gustaría con tempo convertirnos casi en un test de que efectivamente o dinheiro solidario chega unha boa fin, porque a nosa intención e desde logo a nosa ilusión é colaborar. Pensa que este ano SGAE leva superado xa máis de 200.000 euros de aportacións a causas solidarias. Somos un país de piratas. Falase moito desa tendencia que temos os españois a considerar que todo que está no cesto vale. Hai alertas incluso de algúns países que dicen que España non sei se ten que ver con esa cultura católica, esa historia de que pecamos e despois nos confesamos todos e non pasa nada, en contraste con outras culturas máis do norte que teñen unha sensación máis de obrigar. Négome a admitir dúas cousas. Unha, négome a admitir que antropolóxicamente esteamos dotados para o preconducidos a ese tipo de comportamentos irregulares, e logo non hai piratas. Pareceme moi... Iso forma parte do que... A sociedade de autores o que ten que modificar é que os usuarios son usuarios. Son usuarios que buscan cultura na rede. Non son delincuentes en potencia. Non son piratas. A mí pareceme insultante a expresión pirata. Pirata é o tipo este gordo ceboso de Mega Upload, que é unha hortera de baixo e que vive en Australia, non sei, ese é un pirata, pero ese é un delincuente, como existen todas as actividades, pero os usuarios, incluso aqueles que polas razóns que sexan descargan ilegalmente contidos, son usuarios, e o que nos temos que dirixirnos a eles precisamente con pedagogía, aportándoles un valor engadido a difusión dos nosos contidos na rede, pero é o noso público, e en principio hai que convivir con dúas cousas, é como cando de pequenos nos colábamos no cine, pois colábamos no cine, pero precisamente nos colábamos no cine, non nos colábamos nas bibliotecas. Quero dicir, cando hai algo desexado pola maioría, realmente a maioría se sinta atraído. Esa grande contradicción. Tú pensas que, en xeral, os autores estamos ben, individualmente estamos ben considerados na sociedade. Hai socios de SGAE que teñen 6 millóns de seguidores en Twitter, enchen estadios, enchen teatros, salas de cinema. O que non é posible que, mentre hai clubs de fans de moitísimos autores, non é posible que, ou non é de recibo, que podamos convivir con esa situación en que individualmente os autores sexan seguidos por tantas persoas, pero, sin embargo, a entidade que regula colectivamente e que recauda os dereitos do conxunto dos autores estea tan mal vista. Por iso creo que esa contradicción en términos que de alguna forma temos que superar. A traballamos todos os días para iso. E o IBE, que vai supor esta subida recente do IBE para o mundo da cultura? Hai sectores moi concretos, por exemplo, o mundo do cine, as salas de cine, que están falando xa de que a puntilla final. En xeral, todo o que son os espectáculos culturais, os eventos cinematográficos, teatrais, os concertos, todos pasan, encarecen o seu precio en un 13%, pasan dun 8% de IVA a un 21%. Ese 13% ten dous problemas. É un obstáculo para pon máis difícil o acceso á cultura dos cidadáns, e iso é malo. É malo para a cultura, non é unha situación desexable para os cidadáns. Pero, sobre todo, é terriblemente absurdo, porque todos os datos conducen a pensar que o consumo cultural vai baixar, e iso vai ter un impacto terrible na nosa actividade. A industria cultural dá traballo a centros de miles de persoas, somos o 4% do Producto Interior Bruto, aportamos, ademais, moita autoestima á nosa sociedade e cohesionamos tamén, de alguna forma, a vida social.
E todo iso está en perigo, e está en perigo moitos postos de traballo. Pero o máis absurdo é que esa caída de consumo vai implicar que a Facenda, a Xencia Tributaria, vai recaudar menos por ingresos provenientes do consumo cultural. Por tanto, é unha medida atolondrada que eu creo que o goberno tomou sin reflexionar, nun contexto en que é terrible e que é unha das grandes negatividades desta crise. Estáse anulando a esperanza, costumo a decir eu. Anulase a esperanza cando se pensa, por exemplo, que a asistencia a espectáculos, que a creación cultural é algo ornamental. Claro, isto ocorre nun contexto no que os servicios de saúde, os servicios de ensino están en crise, pois tamén, obviamente, a cultura. Pero iso é terrible, iso é que supón o adocenamento definitivo dunha sociedade. Bueno, falábamos de espectáculos, falábamos de cine, de espectáculos musicais, de teatro. Galiza Caníbal presenta a súa premier, celebra a súa premier o vindeiro día 13 en Madrid, despois dun espectáculo previo e despois de estrearse aquí en Galicia. Hoxe, preparando a entrevista, leía un titular del Norte de Castilla que decía: Galicia se come a España, por fin. Galicia se come a España, a interpretación que se está facendo, bueno, está moi presente Galicia en todas as crónicas periodistas que se teñen feito a hora de falar desto. Chamou unha atención, o de Galicia se come a España. E outro día, cando fixemos a roda de prensa en Madrid, había un titular que era Galicia canibaliza, sí. Canibaliza Madrid. Bueno, Galicia Caníbal, o noso espectáculo musical que está patrocinado por Estrella Galicia. Eu sempre digo que o meu maior logro profesional, teño moi claro, ese millón de botellas de cerveza de Estrella Galicia que se etiquetaron con Galicia Caníbal. E iso, ao menos, todo o mundo tranquilo, que por iso non cobra a sociedade de autores. Pero iso, que son autor da letra desa canción, é para min unha honra. Galicia Caníbal ten que ver con algo que ocurriu nos anos 80 en Galicia, e é que foi un momento da creación cultural en Galicia en que a música pop que facíamos en Galicia era moi querida en Galicia, moi seguida en Galicia, pero sobre todo era moi admirada e moi difundida fora de Galicia. Entón, esa situación que foi bastante peculiar e en aquel momento logo supuña unha novidade importante no noso entorno cultural, ese repertorio, ese patrimonio, esa materia prima do noso musical. E a garantía, e a verdad que estamos comprobando que tanto co público en Galicia como fora de Galicia a contundencia con que ese repertorio sobrevive. Digo con tranquilidade, porque hai 30 cancións no espectáculo, algunhas dos resentidos, pero a maioría son de siniestro total, de golpes bajos, de aerolíneas federales, de Semenap, de Limones. É dicir, había unha proposta musical moi aberta e moi plural nese momento. E iso é ben recibido pola xente. E que hai de nostalgia nese exercicio? Non hai nostalgia. O libreto do musical foi escrito, pedinllo moi expresamente a miña filla Antela, a miña filla Antela, que xunto co seu compañero Fran Peleteiro escribiran o libreto. Antela naceu un día de outubro do ano 84 en que eu chegaba a miña casa co máster do meu primeiro disco de Os Resentidos. Por tanto, ela, estes máis de 30 anos son a historia da súa vida desde bebé. A primeira tentación que tivo Antela, curiosamente, era unha mirada atrás un tanto idealizada. Eu, enseguida, tratei de levar iso por outro camiño no sentido de que calquera tempo pasado non foi mellor. É moi reaccionario pensar, desde logo, no caso dos vellos, que pensemos que nos, cando éramos novos, éramos mellores que a xuventude actual. É un pensamento moi reaccionario. Aqueles momentos foron momentos, bueno, brillantes, no sentido de que había moitísima creación colectiva, había unha... Eu sempre lle chamo aqueles anos a conquista popular do ocio, pero ao final é que éramos moi gamberros. Pero ese gamberrismo cultural, de alguna forma, era unha impugnación da sociedade na que vivíamos, porque os anos 80 foron os anos de crise. Os niveis de paro que había nos anos 80 estaban moi próximos aos niveis de paro que hai agora neste momento. Foron uns tempos terribles da reconversión industrial. E, sin embargo, é curioso, nese contexto non se renunciou
os espectáculos culturais, non se renunciou á creación colectiva, non se renunciou, por moi mal que esteamos pasando, non vamos a deixar de pasalo ben, creo que se me entenda, o creo que se me entenda o xogo de palabras, e se cadra neste momento, volvemos ao que decía antes, da anulación da esperanza, como que estamos tan abatidos que non temos nin enerxía ni para construir o noso propio ocio, que de alguna forma teria que supoñer unha impugnación do que está pasando. Quén estaría exercendo ese gamberrismo neste momento? Porque a situación ten similitudes que a dos anos 80, penso que en algunhas cousas é peor que a dos anos 80, ou mellor por esa sensación de perda da esperanza. Quén está sendo o gamberro nestes momentos no panorama musical e cultural español? Gamberros non, o que hai agora é máis e mellor música do que facíamos nos. Pero quen está tocando as narices? De eso estou convencido. O problema é que eso non ten a difusión que debería ter. Ese é o gran problema. O problema, cando se fala de cultura popular, o problema da cultura popular, cando se fala, que a veces hai moita moralina, eso da televisión basura. O problema dese tipo de televisión moi comercial non é que se esa basura o que deixe de ser, sino que ocupa tanto espazo na cultura popular que non deixa respiración para nada máis. E hai moitísimas cosas, porque a veces de feito son reais na sociedade. Agora xa digo, se fai máis e mellor música. Tamén estamos nun momento, e iso sí que é unha característica do pop, en que o pop, a cultura pop xa ten unha historia, fundamentalmente desde os anos 50. Por tanto, a propia tradición está sendo unha desvantaxe para a renovación e para as novidades. Pero hai creatividade, o que falta é poñer en valor esa creatividade, o que falta é difundila. Permíteme que non diga nomes, pero si che diría que hai máis e mellor música. Quizá a proposta teria que vir unha mestura entre creatividade e un 15M que efectivamente o que está é reconquistando a palabra, pero debía encontrar unha música para esa palabra. Bueno, falaba Antón Reixa de que en ese musical non solamente hai música do Resentido, sino de máis grupos. Temos unha persona que ten que ver con algún deses grupos que ten unha pregunta para Antón Reixa que imos escoitar. Buenas, tenía varias preguntas para ti. La primera es si ya tienes chofer al que pegar. Esa era una de ellas. También tenía una sobre la reposición de Aftershave, de la opereta multimedia de fin de curso. Pero la pregunta va a ser una más directa, más sencilla o más complicada. Es, ¿para cuándo el musical Foras vosas sucias mans de Manuel Antonio? O, en su defecto, la película Foras vosas sucias mans de Manuel Antonio. O, en su defecto, el disco Fora as vosas sucias mans de Manuel Antonio. Todos ellos basados, por supuesto, en la vida de Manuel Antonio. Esa es la pregunta. Bueno, pregunta de Julián Hernández. Foras vosas sucias mans de Manuel Antonio. Él refírese, Julián y yo compartimos muchas cosas. Yo siempre digo que si yo no tuviese conocido a Julián aproximadamente en un año 79 ou 80, a miña vida teria sido moi diferente. Compartimos moitas cousas, ele me abriu os ollos e as orellas, sobre todo, para moitísimas cousas. Ele refírese aí a algo que... Iso foi a miña primeira experiencia en teatro musical, que foi a Aftershave, que era unha parodia do Barbeiro de Sevilla, con unha música espectacular de Julián. E a verdade, bueno, que aquelo foi un espectáculo alternativo que tivo moi pouca vida, ou refírese a Foras vosas sucias mans de Manuel Antonio, que era no momento en que eu estaba no grupo Rompente e colaborábamos con músicos como Julián, como o extinto Enrique Macías. E a verdade é que... Bueno, está ben que os amigos recorden aqueles anos, pero a mí o que máis me gusta ver de Julián é ver que son un grupo en activo. Para mí iso ten moitísimo valor. Por as razóns que sexan os Resentidos nos desfixemos no ano 94, apenas seguí un pouco máis tempo na música e ten moito de heroico, pero sobre todo de entrañable e de xenerosidade seguir en activo na música profesional. E si, teño chofer, pero non lle pego. É un compañero de traballo, o meu conductor que me leva... Como fixo rei estes días, que lle deu a súa lavazada ao seu chofer. Que me leva ao sitio, a través, como non cazo elefantes, non teño fan de dar lavazada. Sigue Resentido Antón Reixa ou xa non? Sí.
sí que sigo, no me importa. Me importa decirlo, pero sigo resentido en la contradicción que te decía al principio. Es muy, muy paradoxal cando vives nunha situación de unha certa autosatisfacción, porque a vida che tratou ben, e logo eres moi recalcitrante frente ao que pasa, ¿no? Que a veces, moitas veces, parece que desautoriza as túas opinións, pero bueno, é así. Eu creo que a mí me vai ben, pero que a xente e a sociedade non lle vai ben. Galicia caníbal, si nos 80 Galicia era caníbal, o sí que sería Galicia. Máis caníbal, máis caníbal. Estamos a punto de desaparecer. De asistir a gran matanza do porco. Sí. A gran matanza do porco de pé. Isto, o canibalismo estáse convertido en unha antropofaxia. Como vive? Dende Madrid incluso, porque supoño que inevitablemente unha certa distancia, que se toma certa distancia cando un se instala Madrid, como está vivindo o que está acontecendo en Galicia con esa convocatoria electoral do vindeiro 21 de outubro, co seu compromiso político, que en un momento determinado pasa por recuperar a súa militancia co Bloque Nacionalista Galego, que finalmente volve a aparcar. Bueno, como está vivindo todo este proceso do que está acontecendo en Galicia? Bueno, son un frustrado da política organizada, non souben integrarme, nin souben aportar, nin pois o mellor perturbaba eu neses esquemas organizativos. A independencia e a falta de militancia para min non é un valor. Eu creo que a cidadanía sempre se expresa en ese diálogo constante que tens que ter ca realidade e cas contradiccións, se non é fácil. Levo moitos anos, cada mañán, cando te enfrentas a información do día, esa soidade de ter que interpretar o que ocurre e de pensar como poderían ser as cousas ou porque esas cousas, cales son as causas de que se dean determinadas circunstancias. Eu vexo a situación política en xeral, a vexo con moita preocupación, a vexo a nivel internacional. E no caso de Galicia cruzanse moitas circunstancias. Estamos nun momento en que globalmente teñen que cambiar os discursos e as formas políticas. Estamos nun momento en que hai unha reestruturación do mapa de forzas políticas en Galicia e vai tardar tempo iso en asentarse. Vimos ante o problema que unha dereita gobernante non pode sequer aplicar o seu propio programa, ten que ir máis alá do que desexaría e establece no seu propio programa e dunhas alternativas a esa dereita que están absolutamente esfareladas, tanteando saber o que lle une e o que o separa. A mí é curioso cando se pensa que pensamos os cidadáns, é dicir, ao final pensamos en términos de alternativas, é dicir, a xente somos bastante sensatos, neso, pensamos en que no poder ten que haber alternancia, ten que haber alternativas, ten que construirse en cada momento unha esperanza colectiva. Por eso me gusta decir que son galeguistas republicanos, es decir, son galeguistas republicanos en un momento dado foi alinearse claramente no ano 31 a favor da República, que eso ademais supuso e se sustanciou nun estatuto de autonomía que logo se frustrou, pero tivo un efecto. Es decir, outra cosa que nos estamos xogando agora é o propio autogoberno. Es decir, unha cosa terrible da crise que está barrendo o autogoberno. Cando chega a crise, o autogoberno non está aínda conformado suficientemente. E agora se está ponendo en cuestión o autogoberno. O autogoberno ten un elemento que tenía que ser positivo para superar a crise. Ten un elemento de democracia pura, de cercanía e aproximación dos problemas aos cidadáns. Esa proximidade ten que servir para construir a solidaridade e para construir a esperanza e as solucións. E algo está pasando porque se está desmantelando o autogoberno de Galicia e en xeral o autogoberno no Estado español. E quen defendería nestes momentos esa identificación melancólica que vostede ten confesado que sinte por Galicia? Con quen está o corazón de Antón Reixa nestes momentos? Bueno, teño vou ser máis pragmático, esa melancolía que tamén expresaría ese galeguismo republicano. Agora está
está perdido en tantas, nunhas cantas siglas e persoas, e iso me inquieta. Iso me inquieta porque supoño que o desconcerto co que podo estar eu, tamén participan del moitos cidadáns, que, sin embargo, normalmente todos temos unha construcción ideolóxica, tamén se está negativizando nos últimos tempos a ideoloxía. A ideoloxía, ao final, non é máis que unha visión do mundo, ten un punto de sinceridade, é dicir, a vida é así, é dicir, e o que a fai a vida tamén rica, é dicir, que convivimos xente. Eu sigo distinguindo, e sen que supuña eso unha ruptura, unha separación entre as persoas, sigo distinguindo que hai persoas máis de dereitas, persoas máis de esquerda, eso ten un certo valor. O digo porque eu teño amigos de dereitas e me sinto moi a gusto con eles e río moito con eles e comparto moitas cousas con eles, e o resto sigue sendo, bueno, pues, inda que fose como o zodíaco, as tipoloxías, e se non cabe dúbida que os 12 signos do zodíaco é unha tipoloxía de 12 tipos de persoa. Hai moito de superstición neso, obviamente, pero ao final é posible que haxa 12 tipos de persoas. E máis. Aries, lume. Bueno, quería compartir unha foto con Antón Reixa, estamos rematando xa, pero, non sei, buscando no arquivo, había moitas fotos de Antón Reixa, pero escollimos esta. Este Antón Reixa de cativo, como podemos ver, as cousas foron como ese cativo imaginaba. Non, eu non recordo, bueno, esa foto, acordome de meu pai, da miña nai, de meus avós. Eu non recordo a miña infancia, nunca, igual que tentaste falar da xuventud, tampouco penso que a infancia se xa o paradiso perdido, a mi me gusta. Pero moita xente que di que Reixa ao final era un pijo do Calvario, que, bueno, hai moita xente que di isto, e seguro que Reixa é consciente. Pero que era un pijo do Calvario, pero un pijo, non? Obreiro de Vigo. Bueno, eso marca para toda a vida. Non, eu sou fillo da clase media emerxente dos anos 60, que se vai logo adecuando a unha serie de cambios sociais importantes. Bueno, aí o que se ve, o que era eu, que supoño que sigo sendo, un tipo... Tiña pelo, incluso. Tiña pelo, que é verdad, que tive pelo unha vez. A mí esas fotos sempre me volven o que máis permanece en min, que é unha certa melancolía, como te decías antes, e perplexidade. Perplexidade, pero a favor de que hai que seguir vivindo e facendo cosas. Bueno, naceu en Vigo, estamos rotando xa, dúas preguntas nada máis. Naceu en Vigo, pero vivo moitos anos en Coruña. Vigo-Coruña é un exemplo desa bipolaridade, falo de enfermedade, de bipolaridade como enfermedade, que soporta Galicia, non sei se Antón Reixa tamén, pero logo Galicia. No, fíxate, así como, pois o mellor pro fútbol, esa rivalidade, hasta é sana, porque o fútbol tamén sería moi aburrido, é dicir, que sería se non houvese unha certa rivalidade entre os seguidores do Celta e do Depor, entre os do Barça e o Madrid, entre os do Manchester e o Liverpool. E, sin embargo, ese localismo socialmente é moi negativo. E eso, ao final, explica que vivamos nun país que ten un país de 2.700.000 habitantes, ten 3 universidades, 7 campos universitarios... E 7 grandes cidades. 7 grandes cidades, 3 aeroportos en 150 kilómetros. Hai unha irracionalidade aí que creo que vai contra os intereses de todos e cada un. Galicia caníbal, ao fin e a cabo. Galicia caníbal. Por último, repasando os galegos que están en Madrid triunfando. Rajoy, Rouco e Antón Reixa. Rajoy, Rouco, Reixa, 3 R's. Que tipo de galegos exportamos a Madrid? Estás reproducindo... Hai un Twitter que me fixo pensar moito a mí sobre 3 R's de Galicia que dominan España. Logo, Julián Hernández, un artigo de prensa o glosou con moita sátira, moita gracia. No, supoño que... No, o que sí é certo que... hai un certo nivel de galego con autoestima. Sempre me gustou dicir que éramos a primeira xeración de galegos incompletos. Iso ten un valor. Ten un valor porque establece un diálogo co mundo, e a min iso me ten facilitado moito as relacións
a relacións interpersoais e a relacións internacionais. Agora, por exemplo, gran parte do meu tempo se consume en relacións internacionais en Europa e América Latina, que as sociedades de autores de cada lugar. E é un momento estelar de cando me presento en Múnich ou en Londres ou en Buenos Aires, bueno, en Buenos Aires obviamente, ou en México DF, é cando explico exactamente que veño de Galicia ou que é Galicia e tal, e eso sigue ese é un plus. Antón Reixa, moitísimas gracias. Imos a publicidade, regresamos enseguida a esa catertulia de actualidade.